Ola a todos e todas. Bueno, nesta semana acabo o curso máis raro e máis atípico que me tocou vivir nos 21 anos de vida laboral que teño. Bueno, a min e supoño que a todos e a todas vos. Comezamos o curso coas gañas e as pilas cargadas, ao 300%, organizando dende o principio obradoiros e concertos para complementar a formación musical, a que damos cada profe na nosa aula. Realizamos 2 obradoiros de coidado e tratamento de guitarras co luthier Toxo. Inauguramos o Nadal cun recital de panxoliñas para todo o concello. Fomos a TVG como protagonistas do programa Vin polo Vento. Pasámolo xenial, ensinamos e contamos a nosa historia e o alumnado pasouno estupendamente. Tuvemos o concerto dos Rapants, do 50% dos Rapants, con Matías e Samuel, que foron os nosos alumnos e quixeron compartir a súa música con nós, que son fans de adolescentes, e eses adolescentes que hoxe en día son alumnos nosos tocaron en directo con eles. Foi unha experiencia chulísima, da que tamén aprenderon un montón. Bueno, e moitos máis proxectos que se quedaron no tinteiro, como unhas masterclass de grabación que tiñamos preparado, unha audición do alumnado de piano, os alumnos e alumnas meus e de Gemma, un concerto de Lisdesia, nun grupo tamén moi pro-adolescente, pero o festival de fin de curso, tiñamos moitas cousas que ali se quedaron. Todo se viu truncado en marzo pola aparición do Covid-19 e, en consecuencia, o estado de alarma. Tivemos que pechar as portas, pero para sorpresón nosa só pechamos eso, as portas. Os 5 mestres seguimos traballando telemáticamente co alumnado, vía WhatsApp, vía Facebook, vía Instagram, mandando vídeos de técnica, de prácticas, de pautas, mandando exercicios por grupos, para que o alumnado os fixera e os devolvera para corrixir. A resposta foi espectacular. Cada un de nós pechámonos nas nosas casas e puxémonos a preparar cousiñas para os nosos alumnos e alumnas. E puxémonos en contacto coa rapazada e incluso cos estudiantes adultos. Nun principio a xente estaba un pouco racia, pero pouco a pouco e oír vendo vídeos dos seus compañeros fonos animando ata agora. E podemos dicir que máis dun 70% participou nesta especie de clases virtuais. Rematamos o curso e boa parte do alumnado avanzou dende marzo. Outra parte seguiu practicando o aprendido e outra, moi pequeniña, quedou onde o deixara. Pero o aprobado é xeral. E para o curso seguiremos máis e mellor, aprendendo e facendo o que máis nos gusta: música. Bueno, xa sabedes que vos esperamos a todos esta última semana que temos de curso, é a última semana que hai para apuntarse po vindeiro curso que ven. Así que xa sabedes, quero vos dar unha forte aperta de todos os que formamos ESMU, que somos os profesores, o concello, o personal de limpeza, as nais, os pais, os alumnos, os exalumnos e todos os amigos que somos toda esta xente da ESMU. Bueno, vémonos o curso que ven e feliz verán para todos!